máis destes, máis destes e máis destes. Quen pide máis enerxía verde? Contoche agora neste novo RDG News. A Organización das Nacións Unidas vén de demandar a través do seu secretario xeral o despregamento de máis renovables en todo o mundo, porque só así poderemos facer fronte ao quecemento do planeta. En 2024 fomos quen de instalar un 15% máis de eólica, fotovoltaica e hidráulica. Incrementamos a potencia limpa en 585 gigavatios. Pero todo isto non abonda, como advirte a ONU. Necesitamos máis muiños de vento, máis paneis solares e máis encoros. Na nosa terra, aínda 2/3 da enerxía primaria teñen orixe fósil. Por iso, RDG está a traballar por unha aposta en valor sostible dos nosos recursos naturais. Porque queremos combatir o cambio climático, como pide a ONU, e porque tamén queremos que todas esas novas renovables redunden nun beneficio claro para os fogares e empresas de Galicia. Podes saber máis sobre isto consultando o noso blog entrando en www.rdg.gal.